Hoxe, 5 de decembro, Día Internacional do Voluntariado, a Relubol mantén o compromiso coa que foi creada, dar visibilidade ao voluntariado en Lugo, como firme defensora do seu papel como transmisor de valores desde a infancia. Eu recibí moito máis do que isto. Somos afortunados por tenerte entre nosotros. Me emociono eu porque Noria foi un dos... Os quiero a todos, espero pasar muchísimos años a su lado. Ademais de Trini, eu quería darlle as gracias a todos os voluntarios que traballan na nosa entidade. A responsabilidade era unha forma de vivir todos os días cada vez que se levantaba. Unha maneira de reivindicar o papel do voluntariado e de animar as persoas a que sexan voluntarias, sobre todo eso. Para nós é un día de recoñecemento da labor que fan, que parece que é unha labor invisible, no? Pero é unha labor que en realidade abre camiño a moita xente e é a única canle, no noso caso, de participación de certas persoas na comunidade. É como a festa, non? De, bueno, pues agradecer que durante o ano, durante uns meses ou durante un día, da igual, tenes esa persoa aí. É un recoñecemento a todas as persoas que ano tras ano están aportando o seu graniño de area, non? Nestas actividades nas que se fan a diario. Días como hoxe son importantes para que a xente vexa que hai unha pequena parte de xente, non, da población que adica o seu tempo libre para pues, axudar os demais. A celebración destes días é fundamental para poñer en valor a labor que están realizando os voluntarios, para dar a coñecer á sociedade que a súa labor é moi importante nas nosas entidades. A veces non é moi coñecido o papel do voluntario e entón é fundamental que se lles dé este recoñecemento e que todo o mundo saiba que hai asociacións coas que podes colaborar e de moi distintas maneiras. É un día de festa, de celebración, porque hai moito que agradecerlles a todos os voluntarios que puxeron en marcha esta asociación e que a manteñen día a día. Que é unha forma pois de dar a coñecer as posibilidades de acción voluntaria que teñen as persoas dentro das nosas entidades e ademais tamén unha forma de sensibilizar e motivar a cidadanía para participar. Por un lado, eso, recoñecer e, por outro lado, tamén promocionar, non? Que máis xente se anime a participar como voluntario ou como voluntaria dentro da nosa entidade ou de calquera outra entidade que leva a cabo pois, diferentes accións sociais e asociativas dentro de Lugo. É unha maneira, ademais, como de facer forza entre todos, non? O sea, non é o mismo que unha sola entidade saia a luz, pida e difunda e sensibilice, que non como unha gran rede en que todos nos apoiamos e todos necesitamos deses voluntarios e recoñecemos a importancia deles. Os voluntarios colaboran con nós nas actividades do día a día, do noso centro de día en Fingoi, pois fan apoio ás persoas con discapacidade cas que traballamos, participan nas distintas actividades que facemos tamén fora do centro, actividades de ocio. Contamos con un grupo bastante numeroso de voluntarios e en todas as actividades, tanto de información como de prevención, apoio, acompañamiento al enfermo e al familiar, es fundamental contar con ellos. As actividades nas que involucramos o voluntariado son actividades de ocio, actividades deportivas e, bueno, pequenos eventos que podan ir salindo.
Para nós, bueno, pois o voluntariado é unha forma de poder facer as actividades e levar a cabo, bueno, o planificado en principio sobre o papel. Teñen unha importancia fundamental porque nos axudan en todas as actividades que realizamos prestando apoio a todos os profesionais e a todos os rapaces que asisten a ela. Os voluntarios en Raiola, sobre todo, bueno, apóiannos no que é as actividades de acompañamento, nas actividades grupais. Bueno, pois poden participar tanto no obradoiro de cociña, cando facemos ludotecas, bueno, en xeral, sobre todo en este tipo de actividades. As persoas voluntarias son fundamentais porque moitos destes programas necesitan moito persoal para ter unha atención máis individualizada, por exemplo, cos nenos, son un apoio moi importante. A parte que tamén así é unha forma de que a poboación non xitana se acerque á comunidade xitana, podemos romper estereotipos. Nos traballamos co que son as barreiras da comunicación, que neste caso se palían por medio da lingua de signos. Entonces, as persoas voluntarias que traballan con nós son persoas que coñecen a lingua e que son autónomas na lingua e que por ese motivo son unha canle ca comunidade para esas persoas as cales nos atendemos. Os voluntarios e voluntarias que participan na Fundación Juan Soñador forman parte do equipo educativo que leva a cabo as actividades de apoio escolar, de ocio de tempo libre, con nenos, con nenas e con adolescentes que participan dos programas que levamos a cabo aquí na cidade de Lugo. En Cáritas é fundamental porque, de feito, non poderíamos chegar ás persoas ás que chegamos, non? Sin eso. Os técnicos son fundamentais, pero fan falta moito voluntariado. Sen eles a asociación non podería existir, son os que levan a cabo todas as actividades, as diseñan, as promoven e as poñen en marcha. Todas as persoas que podan axudarnos de xeito voluntario para a parte dos profesionais, pois é un valor incalculable. A parte de que eles aprenden e ven a realidade que se poden atopar, pois para nós é un puntal. Cada mes hacemos una actividad la cual necesitamos mucho voluntariado, el cual cada vez escasea más y muchas veces algún tipo de actividad se tiene que dejar de hacer precisamente por eso, ¿no? Porque dependemos de mucho voluntario, hay mucha gente que no puede venir acompañada. Fan unha labor moi importante en abrir a prisión cara ao exterior e cara á cidadanía. E despois tamén no acompañamento a permisos penitenciarios. Na área de muller tamén fan acompañamentos a mulleres, pero sobre todo fan unha labor clave moi importante no que é a sensibilización sobre problemáticas como a violencia de xénero, a trata de mulleres. Dende a Universidade tivemos a sorte de poder participar nesta iniciativa e realmente serviu de fortalecemento do tecido asociativo e de todo o movimento ligados ao movimento de voluntariado. Para todos nós realmente hoxe é un día moi especial. Agora estamos nos centros educativos animando a xente a ser voluntario e que coñezan un pouco o que é ser voluntario. E, por suposto, o papel reivindicativo do seu papel como motor social. Que es dedicar horas de tu tiempo a los demás, que es muy gratificante. Realmente tú pasas unas horas con esta gente y no se puede expresar con palabras, ¿no? Todo lo que con ellos convives es impresionante y te vas para casa con una satisfacción enorme.
eu creo que engancha. Unha vez que probas, xa eres voluntario para sempre. Han pasado 4 años y no puedo olvidar tantos momentos dulces que me has hecho pasar. Me invaden los recuerdos, las noches de felicidad que pasaste a mi lado, viendo a las estrellas brillar. Dejando atrás lo que pasó, ya no existe rencor, que todo terminó. Solo quiero decir que mi mayor deseo es que seas feliz. Dejando atrás lo que pasó, ya no existe rencor, que todo terminó. Solo quiero decir que mi mayor deseo es que seas feliz. Gracias por todo el cariño que siempre me has dado. De corazón te digo, nunca te he olvidado. Gracias por todo el cariño que siempre me has dado. De corazón te digo, nunca te he olvidado. Dejando atrás